Cerra a porta, por favor. Estamos? Bueno, hoxe, como sabedes, é o último día de clase para min, porque a semana que ven virá o profesor Israel San Martín a explicarvos o tema 3 e 4 durante un mes. E logo, o último mes, virá David Varela, o bolseiro, con un feixe de documentos para as clases prácticas. Os documentos, máis ou menos, versarán sobre as clases que demos tanto San Martín como eu. Por lo tanto, no día de hoxe, a ver se remato co tema da a historia como concepto, e decíamos que o tema 2 que titulamos nesta asignatura Relación do historiador coas súas fontes, pois que será o tema da videoconferencia que vai a ser a supoñer a inauguración dun congreso no Estado de México que gravaremos dende o rectorado, dende o rectorado o luns pola tarde, non? Dixemos xa que eu pensaba que podía asistir público e que forais vos, pero advertírome que se utiliza o rector normalmente para a videoconferencia e que non hai sitio para público, é dicir, solamente podrei estar eu e o cámara. Entón, nese sentido, o título da videoconferencia do luns é por unha nova relación do historiador coas súas fontes, por lo tanto é prácticamente o tema 2, e que ese mesmo día se vai a colgar en YouTube e ao día seguinte na página web de Historia e Debate. O digo por se tedes interés sobre o segundo tema. Pois vai a estar a semana que ven en internet. De todas as maneiras, se trata de falar sistemáticamente sobre algo do que vimos falando aquí constantemente. Como vedes, volvemos unha e outra vez sobre o mesmo tema. A objetividade e subjetividade do conhecimento histórico, e iso ten moito que ver coa relación do historiador coas fontes, porque é precisamente a base do método científico que aprendimos do positivismo e que, de alguma maneira, se mantén hasta hoxe en día. Pero, en fin, falando do novo concepto da historia como ciencia, hoxe remataremos o que empezamos onte, é dicir, como foi evolucionando o concepto de historia dende o positivismo ata os debates actuais. Dixemos a partir dos resultados da enquisa internacional o estado da historia de 1999-2001 como a coñecidísima definición de historia de von Ranke, definitoria para o positivismo historiográfico, de decir que a historia é coñecer o pasado tal como foi, ou, se queredes, a función de historiador é coñecer o pasado tal como foi, pois que recibía nas respostas dos profesores que contestaron a enquisa internacional o estado da historia, o 43% de valoracións positivas, non? Bastante mucho. Logo, valoramos neste análisis evolutivo do concepto de historia a definición de Mark Bloch na primeira mitad do século XX no libro que se traduzo ao español como Introducción á Historia, pero que originalmente en francés significaba oficio de historiador ou apoloxía pola historia, métier d'historien ou apologie pour l'histoire. Eso que foi traducido por o Fondo de Cultura Económica como Introducción á Historia é un texto moi importante, o texto de tipo metodolóxico, historiográfico, sin dúbida máis importante da Escola de Anales, e foi redactado en unhas condicións moi especiales, porque sin Mark Bloch estaba
a redacción debeu terminar no ano 43. Marc Bloch estaba na clandestinidade, era un membro, en fin, da resistencia na cidade de Lyon, e pasar a clandestinidade despois de escapar de París, onde os nazis destrozaron a súa biblioteca. Por lo tanto, el marchou á zona non ocupada, pero marchou sin libros, sin notas, e fixo introducción á historia pois de memoria, non? É unha especie de, en realidade, de testamento de Marc Bloch, porque foi fusilado o ano seguinte, e bueno, onde se expresa as bases metodolóxicas da escola dos anales. E el define a historia como a ciencia dos homes no tempo. Definición que consigue o 50% máis de respostas na enquisa internacional que a definición positivista. Exactamente o 66%, cual é moi notoria a diferencia. Non quer decir que os que puxeron unha cruz na casilla de a historia e a ciencia dos homes no tempo non a puxeran tamén ao mesmo tempo na definición positivista e obxectivista de que a historia é coñecer o pasado tal como foi. Non existe unha contradición tan flagrante entre ambas definicións. Pero claro, Marc Bloch o que quere é deixar claro que os protagonistas da historia son os homes en plural. É moi evidente que o que se trata é recuperar como protagonista da historia o home colectivo, os homes en plural. É moi evidente que se trata dunha crítica a historia positivista, a historiografía alemana, que centraba os seus estudios nos análisis e no papel das grandes figuras, dos grandes homes, que se chamou, dos grandes homes. Entón, ele quitaba de grandes e quedaba solamente os homes como protagonistas, e falando, o cual nos levaba, claro, naturalmente, da historia política, na que os protagonistas eran as grandes figuras, tamén se di da historia, a unha historia social onde os protagonistas é a maioría da sociedade, é dicir, o home común. Claro, cando se facía historia política, a maioría da sociedade non aparece pois as élites que gobernan os países, pero, sin embargo, cando se fai historia social e económica, aparece toda a sociedade, porque, claro, a maioría da sociedade, que en todas as épocas históricas, incluída a actual, pois son traballadores, naturalmente. Entón, iso responde a unha influencia do marxismo, evidentemente, nunha lectura moi típica da escola dos anales, que preconizaba particularmente Marc Bloch, en general a escola dos anales, pero particularmente Marc Bloch, unha historiografía humanista, é dicir, un sentimento de que o xeito historiador ten que estar cargado de humanidade, e cargado de humanidade sin distingos de clases. Aí se ve a influencia do marxismo, donde se desplaza o interés da élite á maioría da sociedade. Iso foi un cambio moi importante, consecuencia tamén da influencia que no século XX van tendo os movimentos sociais, moi particularmente o movimento obreiro, ou do que, como decía Ortega Gasset, se chama a evolución das masas.